Bueno, bons días, antes de nada, a todas e todos. Tiñamos idea de empezar este pleno extraordinario con un minuto de silencio polas vítimas do COVID-19, se les parece oportuno. Entón, pois, neste momento, se nos importa, podemos a levantarnos durante Vamos empezar, entonces, esta sesión extraordinaria do pleno. Primeiro vamos ao punto 1, que é a justificación e o pronunciamento da ausencia da sesión. Este pleno faz así, o acordo de aprobación do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal para dos Concellos Posadicional 1/20 da Diputación Provincial de Coruña para o financiamento de gastos sociais extraordinarios derivados do COVID-19. E tremos hoxe porque o prazo remata mañán, día 29. Por lo tanto, é preceptivo que o traigamos hoxe. E, bueno, en este momento, señor portavoz do PSDG. Votamos a favor da ausencia da sesión. Señor portavoz de Diante Menini. Estamos a favor da ausencia. Señor portavoz do Partido Popular. Ben, entendemos, como xa temos pedido en outras ocasións, que este non pode ser un modus operandi dos expedientes plenarios, pero isto en prol da cooperación institucional e do interese xeral e máis nesta situación extraordinaria dun estado de alarma, o noso voto vai ser a favor. Pois entonces procedemos a votar a ausencia do punto da orde do día. Votos a favor? Pasamos ao punto segundo da orde do día, que é o acordo de participación no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único dos Concellos, Plus Adicional 1/2020, da Diputación Provincial da Coruña para o financiamento de gastos sociais extraordinarios derivados do COVID-19. Bueno, hai unha circular da Diputación da Coruña sobre a aprobación da modificación das bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, POS-Plus 2020, para regular o POS-Plus adicional 1/2020 para gastos sociais extraordinarios derivados do COVID-19. E, ademais, o POS-Plus adicional 2/2020 para gasto corrente e investimentos financieramente sostibles. Circular específica relativa ao POS-Plus adicional 1/2020 para gastos sociais extraordinarios
derivados do COVID-19 con registro de entrada no Concello 743 e data no maio de 2020, na que se establece que o importe da achega provincial asignada ao Concello de Melide é de 55.662,09 euros. Hai un informe da intervención municipal sobre gastos sociais extraordinarios derivados do COVID-19 no servicio 2020 con número de referencia 173/2020, que é o anexo 16, asignado o 11 de maio de 2020. O que se propón ao Pleno é, en primeiro lugar, participar no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, 2 Plus adicional, 1/2020 da Diputación Provincial. A achega provincial asignada aplicada ao financiamento dos gastos sociais extraordinarios derivados do COVID-19 é de 55.662,09 euros. Os gastos sociais extraordinarios derivados do COVID-19, prestacións artigo 1 do Real Decreto 8/2020, que se van a repartir do seguinte xeito. En primeiro lugar, para o reforzo dos servicios de proximidade de carácter domiciliario para garantir os cuidados, o apoio, a vinculación á contorna, a seguridade e a alimentación, especialmente os dirixidos a persoas maiores con discapacidade ou en situación de dependencia. A previsión de gastos para o 2020 é de 6.000 euros e a estimación de gasto a financiar pelo Concello 6.000 euros. En segundo lugar, reforzo do persoal dos centros de servicios sociais e centros residenciais no caso de que sexa necesario. A previsión de gastos do 2020 é de 6.000 euros e a estimación do gasto a financiar polo Concello tamén é 6.000 euros. En terceiro lugar, está a adquisición de medios de prevención, EPI, para o que se prevé un montante de 27.615,93 euros, sendo a estimación do gasto a financiar tamén de 27.615,93 euros. Por outra parte, xa en último lugar, aplicaríase a outros gastos imprescindibles e urgentes para atender a persoas especialmente vulnerables con motivo desta crise que sexan debidamente justificadas. A previsión dos gastos é de 17.786,85 euros e a estimación do gasto a financiar polo Concello é pola mesma cantidad, o cual o total son 57.402,78 euros. E, bueno, facultar expresamente a alcaldía para todo relacionado coa autorización deste expediente. Señor portavoz do PSDG. Bueno, pois nós como non pode ser o proxecto, vamos a votar a favor da proposta do acordo presentada. Creemos que un acerto evidente por parte da Diputación que dá seguridade suficiente para financiar con parte do remanente do ano 2019 gastos sociais extraordinarios para esta pandemia que estamos a sufrir. Tamén nos consideramos importante destacar que o goberno local, antes de saber de existencia deste destino, esta resposta da Diputación, xa estábamos traballando e intentar axudar a xente en paliar os daños do COVID e a decisión de como todo ano entendemos que foi aplicada. Con cal que a Diputación tamén fora así de dotar aos concellos con parte de fondos para sufragar isto, nos parece tamén un acerto de marcarse na actitud da Diputación de fazer políticas sociales importantes e de resolver problemas, co cal nos votamos a favor desta proposta de acordo. Señor portavoz de Adiante Melide. Ben, como ven, na proposta de acordo por parte da alcaldía, os diferentes conceptos a maior parte deles son gastos realizados por parte da administración local ao longo destes 2 meses, desde o 14 de marzo que se declarou o estado de alarma. E como a Diputación habilitou esta medida o regulamento de tesorería, vamos financiar con parte desta asignación e outros gastos que vamos a ter
partir de agora. Non están todos os gastos incluídos neste posto adicional porque non son financiables, o Concello ten gastos alrededores de isto que se foi facendo nestes meses para gastos necesarios que hubo que facer polo tema do primeiro ano. Por tanto, o noso grupo tamén vai apoiar esta medida. Señora portavoz do Partido Popular. Ben, moitas gracias, alcalde. Con respecto á proposta do Goberno, o Concello de Oriente Medio e tamén o Concello de Promoción Económica pois van a despexar algunas das dudas que non nos teníamos plantexado a este respecto, non? Porque teníamos que aquí tamén había gastos que xa o propio Concello pois tiña realizado. Entendo que así é. Ben, efectivamente, este é unha táboa de posibilidades que o Goberno bipartito local decide distribuir desa maneira. Non vai ser o Partido Popular que diga que non o gasto do COVID. Entendemos que xa definen tempos moi complicados e máis o que queríamos, se pode ser pois contestar nas sedes plenarias, a que non tivemos a oportunidade de falar en comisión informativa, no punto entendemos que é o reforzo para contratar a alguén no centro social de Melide, no caso de que haxa pois expedientes que así o necesiten. Entendemos que eso é así. A adquisición de medios de prevención de EPI, entendemos que aí cabe unha serie de medios de protección tanto para obreiros como a población en xeral, e o que queremos preguntar tamén con respecto ao último punto, que ten 17.786,85 euros, é que si van a ser directamente para o Concello ou se vai a colaborar aquí con entidades de ámbito social, como por exemplo Caritas Social. Non sei se eso se pode contestar agora ou tenemos ocasión de falar. Señor portavoz do PSDG. Reiteramos a Señor portavoz de Oriente Medio. Bueno, as distintas partidas están claras, as colaboracións con entidades foron constantes ao longo destes meses e con Caritas especialmente foi unha colaboración estreita por parte da Consellería de Política Social e que aquel momento pode pedir a información coas distintas colaboracións que se fixeron. Por tanto, mantemos o noso apoio ás distintas medidas. Señora portavoz do Partido Popular. Igual non me expliquei ben. Eu non pretendía decir que esas medidas fosen ou non axeitadas, son as medidas que adopta o Goberno con respecto a iso. Só que queríamos saber si, sobre todo, o punto vai a ser derivado para o reforzo do personal do centro social e o punto I vai a ter colaboración con entidades. Si o veremos, non pasa nada con respecto a iso, só queremos preguntar en sede plenaria e o noso voto, por suposto, que vai ser a favor. Tamén teño que dicir que temos unha reserva de mascarillas ou EPIs por si veñen maldadas, independentemente que tamén se poden utilizar para persoas que atenden ao público e teñen dificultades graves en conseguir o material deste cuestión. Por lo tanto, disponemos dunha reserva limitada, pero entendemos que é suficiente porque desconocemos a evolución que vai a ter no futuro esta pandemia. Bueno, por lo tanto, acabadas as intervencións, procedemos a votar. Votos a favor? Unanimidade, porque vexo, por lo tanto, xa votos en contra das abstencións non alvar. Bueno, pois neste momento dase por fechada e concluída a sesión. Moitas gracias.